Tras os 26 millóns de euros de retorno económico que tiveron os festivais o pasado ano e as máis de 200.000 persoas que participaron nos mesmos, esta mañá dende a Deputación fixeron unha presentación deses 8 máis 1 festivais das Rías Baixas que esta fin de semana comezan a sonar. Alcaldes, promotores, organizadores e mandatarios da Deputación deronse cita esta mañá no Pazo Provincial para botar a andar esta nova edición dos festivais das Rías Baixas. Quero comenzar, de verdade, dando as gracias por todo este impulso, por todo este talento, por todas estas gañas de crear provincia, de crear Galicia, de creer en nós mesmos. De verdade, gracias, porque tamén hai moito deso. Hai orgullo, hai autoestima, hai ter conciencia de que dende a nosa autenticidade, dende aquelo que nos diferencia, podemos seguir construindo e podemos mirar cara a modernidade sin olvidar nunca quen somos. Festivais que se celebrarán en diferentes concellos da nosa provincia, pero tal e como deixaron claro esta mañá, do que se trata é de sumar entre todos para converter a Pontevedra nun referente musical no verán a nivel europeo. Cando se fan as cousas ben, que a colaboración pública e privada, cando se fai ben, funciona. Esta boa idea de conseguir que determinados festivais metelos debaixo dun paraguas, que a xente vexa que nas Rías Baixas durante todo este tempo hai múltiples festivais aos que pode acudir. Escoitaba moitos falar de que xa non hai unha competitividade, senón unha complementariedade. Eso se consigue gracias a este proxecto e gracias ao traballo ben feito. Dende a Deputación lanzan 2 liñas clave para os festivais deste ano, a sustentabilidade e a igualdade. Con elas, o éxito estará garantido. E ademais me fai sentir tan orgullosa do talento que temos nesta provincia, desa capacidade de ser capaz de mirar hacia diante, de non ter complexos de nada, de saber que vivimos en Galicia e que Galicia ten unha enorme capacidade de crear, de ser un referente que eu, de verdade, só deseso que comence xa o primeiro festival e que detrás dun vai a outro e outro e outro e outro. Esta fin de semana ábrese o telón para os festivais das Rías Baixas co Atlantic Fest, que se celebra os días 1 e 2 de xullo na Illa de Arousa.